Hai aproximadamente 2000 anos, nos tempos do reinado de Cleopatra, raíña de reis, os exipcios falaban así. Cat. Cui. Unha lingua un pouco difícil de entender. É por iso que esta película foi dobrada ao noso idioma. Unha vez aclarado este detalle, cedemos a palabra aos naturais do país para que nos canten as súas glorias. Non en van, a publicidade é máis antiga que as pirámides. Señoras e señores, despois deste prólogo, tan útil e interesante como longo e pesado, temos o honor de lles presentar un grande e maravilloso retábulo da historia de Egipto. Asterix e Cleopatra.
Xusto, ridículo, grotesco, é unha impertinencia, non teño máis que engadir, a non ser que o que tivés de dicir ao César sexa unha infamia. Pero hai que aceptar a evidencia, Cleo. Teu pobo é decadente. O meu pobo construiu as pirámides, o faro de Alexandría, a esfinxe e os obeliscos. Todo iso é moi bello, Cleopatra. Basta! Vouche demostrar que o meu pobo non é decadente. Farei que no prazo de 3 meses, nin día máis, nin día menos, construan un suntuoso pazo para ti aquí, en Alexandría. Ben, non te alpolices. Se tal consigues, non terei inconveniente en recoñecer que o teu pobo sega a ser un gran pobo. É un encanto, pero co mal xenio asomándolle sempre na punta do nariz. Por certo, que belido nariz. Numerobis? Mandeite buscar porque din que é o mellor arquitecto de Alexandría, o que, por certo, non me parece ningún mérito. As túas casas non se teñen en pé, son a risa de todo o mundo, menos dos que viven nela. Iso será debido a que a miña especialidade son máis ben as pirámides. ¡Silencio! Dispós de 3 meses para adaptarte, neste prazo tes que construir un magnífico pazo pro César aquí en Alexandría. 3 meses? Se o consegues, cubrireite de ouro, se non, mandarei que te boten o foxo dos crocodilos. Vaite! 3 meses para construir un pazo, precisarei a axuda dun mago. Dixen un mago? Estou salvado, coñezo o home que preciso. Voy a ensinar a acarrezar menires. Será mellor que vayas preparando a mesa. Por favor, sabe onde está o druida Panoramix? Terceiro árbore á esquerda. Panoramix! Que? ¡Oh! ¡Qué fermosa sorpresa! Presento vos ao meu amigo Numerobis, un eminente arquitecto de Alexandría. Teño de construir un pazo para César no prazo de 3 meses. Se non o consigo, Cleopatra vaime botar os crocodilos sagrados. Os crocodilos sagrados comense Asterix. Calo, Bélix. E se ti non me botas unha man, non poderei conseguilo. Calma, amigo Numerobis. Conta comigo, acompáñote a Egipto. E nós tamén, Portutatis. Nós tamén imos a Egipto. O logramos, Iris. Falades en serio? Imos facer unha bonita viaxe, pequeno. Supoño que non pensas levalo. Por que non, señor Asterix? Por que é demasiado pequeno para unha viaxe tan longa, señor Obélix? Anda, vai facer as maletas. O de sempre, non pintamos nada, nunca temos nin voz nin voto. Boa viaxe, amigos. Lembrádevos de nós e procurade non meter a pata máis de 3 veces o día. Compuxen unha pequena